Desgraciadamente, polo parón da pandemia, perdimos dúas edicións. Pasaron moitas cousas dende ese ano 2020, e a maioría delas, dentro do campo vitivinícola, creo que as temos que calificar como moi boas ou excepcionais. O Consello Regulador da Región de Valdeorras creceu en canto a hectáreas plantadas, creceu en canto a litros producidos e, unha pequena excepción, as últimas vendimas están entre as máis exitosas en canto a kilos de calidade das últimas décadas. Solo esta última vendima, na 2023, chegamos á cifra récord de rozar os 8 millóns de kilos. Treves, por suposto, noso buque insignia, o Colello, foi o líder insuperable. Pasaron moitas cousas todas, non só na produción, non só na vendima, no cuidado das nosas viñas. Está o prestixio internacional alcanzado e que cada vez máis as referencias e os viños da nosa comarca, os viños da región de Orixe Valdeorras, acadan mellor representación, están sempre os tops máis preciosos das revistas internacionais máis reconhecidas dentro do mundo do viño. Sabemos que temos o único viño blanco que alcanzou os 100 puntos Parker na revista de Wine Advocate. Acaban de estar os catadores da Guía Peñín calificando como maravillosos a gran maioría dos viños blancos e tintos que probaron e destacando ademais a especialidade dos nosos viños blancos, e as cifras de exportación están mellorando, están crecendo día a día. Queremos dar as gracias a todos por estar aquí, para todos, por suposto, por seguir confiando nos nosos viños e que cada vez máis, cando vaiades a un bar, na nosa comarca, pero por suposto fora dela e fora das nosas fronteiras, cando cidades un viño, cidades un Valdeorras, sesa blanco ou sesa tinto, pero facendo patria sempre fora das nosas fronteiras. Xa, sen máis dilación, comezamos con este acto inaugural, queremos que ser o máis breve posible, porque nos importa que disfrutedes dos viños, dos mellores viños das 21 bodegas aquí presentes, e tamén do gran abanico de actividades que vos preparamos dende hoxe hasta o domingo a noite. Comezamos con este acto inaugural, e para ello non podía estar de outra forma, cedo a palabra o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Valdeorras, José Ramón Rodríguez Castellanos. Hai a posibilidad de poñer o micro aí nunha esquinina. Podía, presidente da Diputación, director da GACAL, subdelegado do Goberno de Ourense, directora de Galicia Calidade, xerente do INORDE, alcalde do Barco, deputados, senadores, alcaldes, concelleiros e demais autoridades. Señoras e señoras, amigas e amigos, hoxe inauguramos a edición número 25, as nosas bodas de prata. E non poderíamos facelo nun momento mellor que este, cando os nosos viños, máis alá de estar de moda, conseguiron o recoñecemento que tantos anos levamos perseguindo todos os que estamos aquí. Un recoñecemento que comeza, como non podería ser de outro xeito, polo noso buque insignia, o Godello. A nosa terra é o punto de orixe desta variedade. E temos, segundo esta mesma semana afirmaron os catadores dunha prestixiosa guía nacional, o mellor godello de todo o mundo. Son 25 anos celebrando a Feira do Viño de Valdeorras, un evento que se convertiu nunha cita obrigada, nun punto de encontro para visitantes que se desprazan dende moitos lugares para disfrutar dos nosos viños da nosa comarca e para participar en actividades programadas para todos os públicos. E como que un evento alcance as 25 edicións cada vez é máis difícil nos tempos que corren, quixemos celebralo ofrecendo a todos os visitantes que se acheguen hoxe e mañá por Valdeorras un programa de excepción, comenzando polo propio cartel da feira, pola imaxe deste ano que foi deseñada polo prestixioso ilustrador galego Miguel Anxo Prado. Tamén quixemos facer un esforzo a hora de escoller ao noso pregoeiro. Para estas bodas de prato, queríamos contar na inauguración un pregoeiro excepcional. E creo que o conseguimos. En breve, todos teremos a sorte de escoitar a un dos xornalistas máis prestixiosos de España, Xavier Fortes, que dende os programas de televisión española leva moitos anos informándonos con objetividade de todo o que sucede no mundo. Moitas gracias, Xavier. A inauguración dun evento como este tamén é momento de dar as gracias.
E celebrar este foro non sería posible sen a axuda do Concello do Barco. Por iso quero trasladarlle no meu nome e en nome de todo o Consello Regulador a toda a Corporación Municipal Barquense representada neste acto polo seu alcalde, Alfredo. Moitas gracias. Tamén quero agradecer o apoio que nos prestan outras administracións hoxe aquí representadas, como a Xunta, o Goberno Central ou a Deputación Provincial de Ourense. Moitas gracias a todos eles. Este apoio é moi necesario para o sector vitivinícola, que é un dos motores máis importantes da nosa comarca e tamén da provincia. Contribúe á súa riqueza e por el non hai que deixar de apostar e facer esforzos. O Consello Regulador non escatima nestes esforzos, respaldando a viticultores, cooperativistas e adegueiros. Todos vós sodes as pezas do engranaxe que nos fai andar cada adiante. Por iso, a DEOC sempre está e estará aquí para cada un de vós. Este ano, como xa fixen no 2023, quero aproveitar a ocasión que se nos brinda con esta celebración para volver pedir, que hai que pedir de vez en cando chegan os representantes políticos aquí, empezando pola petición dunha actualización do rexistro vitícola e catastral tan necesaria que en moitas ocasións non coincide coa realidade, o que causa enormes molestias e prexuízo. Animo as distintas administracións a traballar a reo para darnos unha solución a este problema. Aproveitando tamén que hoxe nos acompaña o presidente da Deputación Provincial de Ourense, Luís Menor, queremos agradecerlle a axuda que esta institución nos brindou para poder levar a cabo a primeira fase da reforma do Consello Regulador que fixemos en 2022. E tamén aproveito para pedirlle que poidamos contar coa súa colaboración para rematar a segunda fase das obras. Moitas gracias. E remato xa este discurso destacando que en 2023 en Valdeorras vendimiamos case 8 millóns de kilos. Unha cifra récord. Por suposto, a variedade protagonista foi o Godello con case 6 millóns de kilos. Pero Valdeorras non só é Godello, é moito máis. Hai outras variedades brancas e tintas que cada vez teñen máis creciente aceptación, como poden ser a mencía, as dosas garnachas especiales, brancellao, merenzao. Non podo deixar sen mencionar a dedicación dos adegueiros e a paixón coa que fan o seu traballo. Quixera agradecerles a súa implicación nos moitos actos divulgativos e promocionais que realizamos ao longo do ano, dende o Consello Regulador, especialmente aos que estades aquí participando na nosa Feira do Viño. Moitas gracias. Co vosso traballo continuo e teimudo, contribuídes a convertir esta feira nunha plataforma cada vez máis afianciada para a promoción dos nosos viños. A todos os que hoxe nos acompañades neste acto de inauguración e nesta nosa Feira do Viño, moitas gracias. Teredes, sen dúbida, a ocasión de degustar viños de enorme calidade, tanto da última colleita como de colleitas anteriores. Esperamos que a feira estea á altura do que esperades, que disfrutedes, bebades con moderación e que para facelo sempre vos rodeedes da mellor compañía. Saúde! Muchísimas gracias, José Ramón Rodríguez Castellanos, presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Valdeorras. O presidente da DEO dicía que cando chegan os políticos, que non sempre tienen doado cuadrar as agendas para visitar a nosa comarca, era o momento de pedirlle cousas. Temos a sorte, que creo que en breve vamos ter unha alta, empezar temos unha alta autoridade vivindo na comarca. Por favor, cedemos a palabra ao novo subdelegado do Goberno da provincia de Ourense, Enadio Santos. Bueno, buenos días a todos, autoridades, delegado da Xunta, presidente da Diputación, alcaldes e alcaldesas e outras autoridades. Moitas gracias por vir. Recollendo testemunha de José Ramón, o presidente do Consello, creo que todos sacamos a conclusión de que o viño de Valdeorras nestes momentos está nun punto de éxito. Para comprender ese éxito hai que botar un pouco a vista atrás, non? Eu vou fixar un pouquiño nos pioneiros que levaron a que o viño de Valdeorras hoxe este nun momento posante. O primeiro pioneiro que quero mencionar
e ao que lle debemos estar todos agradecidos nestes momentos de 25 aniversario da Feira do Viño, era José Núñez. Foi José Núñez, un médico republicano que vivía nesa casa que temos aí, e que foi quen, despois de investigar, formarse e loitar, conseguiu ganarlle a batalla a filoxera que arrasou cos viñedos de Valdeorras a finais do século XIX e principios do século XX. Foron prácticamente o 90% dos viñedos mortos. Valdeorras quedaba sin cepas, quedábamos sin viño, que horror só pensalo, non? E é o produto da súa investigación e da súa formación e cualificación trouxo a inserte de vida americana que deu salvación a este sector vitivinícola en Valdeorras xa daquela. O segundo momento pioneiro para mí foi os anos 80 do século XX, cando aquel proxecto de recuperación dos viñedos de Valdeorras recolleu o testigo de innovación, de formación e de investigación e apostou nun momento clave, ademais, porque éramos momentos previos á entrada de España na Unión Europea, na Comunidade Europea daquela, apostou por reconvertir ese sector tendo como objetivo a calidade. Foi difícil, aquela recuperación, especialmente na uva do Godeño, foi difícil porque houve que vencer moitas inercias recalcitrantes, e houve que cambiar o modelo productivo e abandonar ese modelo productivista de moita produción para buscar a calidade. Non foi fácil ese proxecto, pero é o proxecto que nos trouxo a nós hasta aquí agora. E é o proxecto que agora as adegas están seguindo, porque agora mesmo o sector do viño de Valdeorras cada ano nos sorprende con novas referencias, con novas armonías de combinación de variedades, novas propostas de traballo en bodega, maduración, fermentación e tamén de traballo en viña, e cada vez máis novas propostas de comercialización que fan deste viño, deste sector, un sector cada vez máis exportador. De tal maneira que estes agradecementos non só nos trouxeron hasta aquí, sino que garantizan que ese éxito ten futuro. E ten futuro porque os adegueiros e viticultores recolleron ese testemunho. E ese modelo é o que tamén o Goberno apoia na negociación das políticas agrarias en Bruselas. Un modelo sostible, un modelo de innovación e un modelo de vitivinicultura de calidade. Para conseguir que ese éxito do pasado, estou seguro que así vai a ser, sexa tamén un éxito do futuro. Gracias. Muchas gracias, Eladio Santos, delegado do Goberno na provincia de Ourense. Teremos de agora a palabra o delegado da Xunta de Galicia na nosa provincia, Manuel Pardo. Bo día. Alcalde, presidente da Diputación, alcalde, presidente da Nación, delegado do Goberno, Regueiro, secretario de Galicia Calidade. Bo día a todos e a todas. Quero, en primeiro lugar, como delegado da Xunta da Galicia, dar vos as grazas por acompañarnos neste inicio do que promete ser unha feira do viño de Valdeorras moi exitosa. É un pouco viendo unha reflexión persoal desde a miña infancia fui un testemunho da cultura do viño. Os meus pais eran viticultores. Acórdome de ir co meu pai coa mula diante, labrando, facendo a escala, logo facendo a poda, a máquina de sulfatar cando era de mochila, logo o agricultor, a pisa da uva, logo vemos tamén a estrujadora, e fun testemunha dos cambios que se foron producindo no noso mundo vitivinícola. Daquela forma tradicional de traballar, temos que manter, digamos, esa esencia, pero tamén ir profundizando na modernización, como se está a facer en todos os arreos, en concreto aquí na de Valdeorras, a industrialización, a calidade, a externalización, a exportación. Eso xenera riqueza. Riqueza que fomenta que a xente queda no seu ámbito de nacemento. Riqueza que, ademais, promove o movimento de economía e tamén o turismo. Temos que potenciar o turismo enolóxico, que iso é algo que tamén nos favorece. O viñedo tamén supón un elemento de belleza paisaxística e tamén nos axuda a loitar contra o lume. O sea, todos son ventaxas e beneficios. Todo froito do traballo dos agricultores, adegueiros, empresarios e veciños.
Valdeorras tamén é un territorio que ten moito que ofrecer en cuanto a paisaxe, en cuanto a patrimonio, en cuanto a tradición, en cuanto a cultura, en cuanto a gastronomía, en cuanto a viño. Que dicir do Godello, e como xa teño refletido, 100 puntos Parker, que é un orgullo para a nosa provincia e para a nosa comunidade autónoma. Hoxe inauguramos a cita por excelencia do viño de Valdeorras, unha festa que alcanza a súa 25 edición e que sae do calendario tradicional para dar cabida neste entorno como é Viloira, no cual tamén temos aquí a delegación da Xunta de Galicia para todos os cidadáns e tamén a oficina da Deputación a prestar servizo a toda a veciñanza da comarca. Este ano o Consello Regulador preparou un extenso e variado programa que non só pon acento nos viños, producido nesta exclusiva zona, senón que recalca o contorno natural na que medran as vides, as técnicas tradicionais, como xa falaba, xunto ca innovación das adegas. Cultura baseada no viño, que aquí Valdeorras, como ben sabemos, é un referente. Falaba do recoñecemento ao Consello Regulador, pola intensa actividade e por o compromiso na dinamización do noso rural. Que dicir da recuperación posta en valor das castas autóctonas, o Godello que está a triunfar en toda España e no ámbito internacional. Como volvemos a repetir, un elemento de orgullo para todos nós. Citas como a que hoxe inauguramos dan conta de que Galicia ten unha parte da súa potencialidade no rural e iso hai que verlo como unha oportunidade para darlo a coñecer, tamén para singularizar a nosa oferta turística. Galicia gusta, Galicia está de moda. O ano pasado superamos 7 millóns de turistas e neste cuadrimestre xa vamos por máis de 1 millón de visitantes. Isto demostra que, ademais de recibir máis visitantes, estamos realizando un bo traballo de turistas que a chegada durante os 365 días do ano. O enoturismo preséntase como unha estrategia opción, que fala tamén do de das bodegas abertas, o sea, dar a coñecer a xente da fora a forma de traballar os nosos viños e a nosa riqueza de produtos que temos para ofertarlles. Tamén o deseño do Plan Territorial de Sustentabilidade Turística e Gastronómica de Galicia, con fondos europeos Next Generation. Necesitamos 1,5 millón de euros para atraer un turismo sostible. Baixo tamén o lema da Ruta do Viño Milenaria, inclúense medidas que potencien a posta en marcha de ferramentos de digitalización que impulsen a Ruta do Viño na comarca e o turismo industrial, que tamén temos aquí un claro exemplo na comarca de Valdeorras. Queremos impulsar a potencialidade como destino de observación do firmamento. Tamén nesta comarca temos un elemento moi relevante como é no Concello da Veiga. Medidas de digitalización e tamén poñemos líneas de axuda para envelhecemento, establecemento, alojamento e restauración de adegas. En fin, pouco máis que refletir, únicamente decir viva o viño de Valdeorras, viva a comarca de Valdeorras e que sexa un éxito. Moitas gracias. Muchas gracias, Manuel Pardo, delegado da Xunta de Galicia na provincia de Ourense. Cedemos a palabra agora ao presidente da Deputación Provincial de Ourense, Luís Menor. Moitas gracias a todos. Buenos día, autoridades, querido alcalde Alfredo, compañeiro xa en tareas de Santiago, lo dicimos moitas veces. Gracias por invitarnos a túa casa. Eladio Santos, tamén flamante subdelegado do Goberno en responsabilidade, Manuel Pardo, delegado da Xunta, José Ramón Rodríguez Castellanos, presidente da Denominación de Origen, e, por suposto, a GACAL, o representante da GACAL, Ana de Galicia Calidade. E, por suposto, Xavier Fortes, un pregoeiro ilustre, un pregoeiro que nos dá un lustre e representa a Galicia extraordinariamente. Gracias, Xavier. Bueno, moi brevemente, porque estamos todos ao sol, entonces este é un tema complicado. Eu dúas ou tres ideas moi rápidas. A primeira é un agradecemento, fai prácticamente un ano, un poquinho máis adiante, viñen aquí e me deron a benvida como futuro presidente da Diputación, porque estaba nomeado, pero todavía non estaba designado o proposto, pero todavía non estaba nomeado. Por lo tanto,
o meu primeiro recordo é un recordo agradable, un recordo de vir ao sitio onde prácticamente tuve un primeiro acto non oficial, pero sí oficioso, e así foi recoñecido. O meu compromiso e o da corporación que represento foi estar con Valdeorras, e o fixemos público na investidura. No seu momento fixemos algo que creo que é novedoso, que é ter unha oficina da delegación da Diputación aquí e vir periódicamente para ter esta comarca que tanto aporta a Ourense, a provincia de Ourense. Hoxe estamos nun acto absolutamente relevante, 25 edicións da festa do viño, da feira do viño de Valdeorras, unha feira que efectivamente está madura, unha feira que con 25 anos pois xa alcanzou esa madurez, non? 21 bodegas, unha máis como ano pasado, estamos indo para arriba. O Consello Regulador está facendo unha labor extraordinaria no seu proceso de valorización do ouro blanco que ten Valdeorras, que é o Godello, sin duda ninguna. Parabéns, parabéns, verdadeiramente. Bueno, aproveito para meter o gol porque me centrou moi ben o presidente do Consello Regulador. Dixo que efectivamente no ano 2022 fixemos unha primeira investimento na sede de 80.000 euros. Querido presidente, podo confirmarche que gracias ao apoio de prácticamente toda a corporación, non solamente a forza que represento, senón toda a corporación, na última modificación, tes os 100.000 euros, aprobou os 100.000 euros, está feito. Por lo tanto, remataredes a sede. Eso era importante. O importante, efectivamente, estamos noutros ámbitos. Estamos no ámbito do apoio ao enoturismo, efectivamente, un apoio que nos pidieron desde o PDR para poñer posta en marcha ese plan de sustentabilidade que leva o Goberno de España. Fixadevos, temos moitas eivas, pero só solucionamos desde a cooperación entre institucións local, provincial, autonómica e central. Aquí estamos a sumar, cada unha aporta. Estos son fondos Next Generation e nós prestamos a colaboración para que a provincia siga desarrollándose. Por lo tanto, creo que chegamos cos deberes máis ou menos feitos, quedan moitas cousas por seguir, por facer, pero hoxe estamos a falar de viño, estamos a falar de Valdeorras, estamos a adquirir compromisos e estamos, sobre todo, a darvos as gracias por invitarnos e escoitar ao pregoeiro que ten cousas máis interesantes que decir que a nós. ¡Viva Valdeorras! Moitas gracias. Muchas gracias, Luis Menor, presidente da Diputación Provincial de Ourense. É certo que hai 11 meses, o lembro, que máis ou menos onde está o diputado Juan Casares, estamos aí de pé e xa te felicitamos un poquinho de antelación. E pechamos as intervencións institucionais antes de que lle toque o turno ao noso pregoneiro de excepción, Javier Fortes, e pechamos esas intervencións, non pode ser de outro xeito, co anfitrión, co alcalde do Barco, Alfredo García. Bos días, veciños, veciñas de Valdeorras e de fora de Valdeorras. Eu vou intentar ser disciplinado. Dixo o mantenedor que tiñamos que ser breves porque todo o mundo estaba ao sol. Bueno, os que estamos ao sol somos nós. Que isto non é como na misa do Cristo, que os curas están baixo o palio e os ointes da misa estamos ao sol. Neste caso tocounos a nós. O bo que ten falado último é que xa dixeron os que te preceden, xa dixeron todo. Por lo tanto, eu non teño nada que decir, máis que unirme a todas as boas palabras que se teñen dito diante da miña intervención. Eu quero felicitar, a parte de todas as autoridades, quero felicitar ao presidente do Consello, e entendo que a todos os adegreiros no seu conxunto, pola elección que fixeron para o pregoeiro deste ano. Xavier, eres unha persoa respetada, querida e admirada na súa profesión de xornalista. Por lo tanto, benvido ao Barco. Para nós é un orgullo e un placer terte hoxe aquí, xa diceu onte,
vaya a estar hoxe, marcha mañá, por lo tanto, vaya a disfrutar, que vaya a beber, como di o cartel da feira deste año da Feira do Viño, de Valdeorras. Que vaya a disfrutar sobre todo do Godello. E que hoxe danse, bueno, con esto do Godello, hai hoxe temos aquí o delegado da Xunta de Monterrey, Xavier, de Pontevedra, por lo tanto, o seu corazón tirará polo tema das Rías Baixas, por aí anda o representante do Ribeiro, e todos din que teñen o millor Godello, e non hai maneira de meterlles na cabeza, e por moito que o digan os entendidos, que o Godello é de Valdeorras, porque como ben dixo o subdelegado do goberno, foi alá polo ano finais dos 70, primeiros do 80, cando o proxecto Revival recuperou a uva Godello que estaba tristemente esquecida e abandonada. E hoxe temos o potencial que temos, que xa se vía por onde iba a ir. En calquera caso, todos queren plantar Godello, agora tamén Rueda. Eu alegrome moito de que no Bierzo e aquí en Valdeorras estedes aí enfrentados a Junta de Castilla y León para que prohíban. Aquí todo o mundo, calquera día en Jumilla tamén plantan Godello, ¿no? Hai que jodello, ¿no? Que diría un humorista, calquera humorista aquí galego, ¿no? Pero, en fin, Xavier, estou seguro que no barco na comarca de Valdeorras mañá no Luz, todos van a estar mirando, escoitando e véndote no teu programa. E todos esperamos, terás que decir, home, non faltaría máis, que estiveste en Valdeorras, no barco, o barco máis grande do mundo, non se olvide. E sobre todo que vendo e catando o millor blanco do mundo. ¡Que viva Godello! ¡Que viva Valdeorras!